solo por añadir, pois por pedir e por sumar, dicirle aos alcaldes que están aquí e aos concelleiros tamén, que nesa línea de axuda e de colaboración que sigan apostando de maneira decidida por este deporte, sobre todo nunha cuestión que a veces nos costa traballo e alá onde vou, pois así o fago, e intentei predicar co exemplo alá onde estuven e tamén me gustaría predicar dentro das posibilidades, que sei que a veces non son todas as que quixéramos, na mellora das instalacións para a práctica, neste caso, deste deporte. A min gustaríame tamén destacar pois un pouco a vertente comarcal deste proxecto, non? Que, xa o ano pasado Teo máis Compostela uníronse para conseguir formar un clúster en rugby e que este sexa outro camiño a seguir en moitas outras modalidades deportivas, non? Penso que é importante destacar, pois, como digo, o papel e a aposta que estes concellos estamos facendo en conxunto. Sabemos da dificultade que se está a ter no día a día con certos clubes deportivos e, polo tanto, esta iniciativa creíamos que era moi importante e por iso estamos tamén aquí para dar ese apoio. E o torneo en sí, esa primeira etapa ou ese primeiro paso necesario para visibilizar algo que sabemos que vai a ir cara ao futuro con moitísimo éxito, estou seguro.